tamén conta un ano máis coa colaboración dos coordinadores dos cursos de ciberseguridade dos centros de formación profesional en Galicia. Realizan por 104 obradoiros prácticos aquí no marco deste encontro. Nos imos agora aprender como desenvolver o noso poder en ciberseguridade coa formación especializada no ámbito precisamente da FP, da formación profesional. E ímolo facer con María José Bragaña, que é xefa do Servizo de Programación de Formación Profesional da Consellería de Educación, Ciencia e Universidades FP. María José, cando queiras. Adiante, gracias. Bos días a todos e a todas. Xa levamos un montón de charlas pola mañán, xa vexo que sodes un pouco expertos en ciberseguridade. Non sei se xa tendes claro en que queredes traballar cando sexades maiores. Cando eu tiña a vosa idade, a maioría queríamos ser cantantes, futbolistas, daquela influencers non existían, especialistas en ciberseguridade tampouco. Eu veño aquí representando a Consellería de Educación para presentar a formación especializada en ciberseguridade no ámbito da formación profesional. Podedes estudar formación profesional e chegar a ser profesionales con formación punteira e moi especializada en ciberseguridade. A formación especializada en ciberseguridade no ámbito da formación profesional vais a centrar basicamente en dous cursos de especialización. Os cursos de especialización son os másters de formación profesional. Temos dous másters de formación profesional, un relacionado coas contornas das tecnoloxías da información e outro relacionado coas contornas das tecnoloxías da operación. Vamos a ver a orixe desta formación. Antes de nada, dicir que hoxe en día os especialistas en ciberseguridade son un dos perfis máis demandados polo ámbito tecnolóxico. Acabamos de ver que todas as organizacións, desde a administración públicas e todo tipo de empresas, grandes, pequenas e medianas, van a necesitar destes profesionais para que velen pola seguridade da súa información. Se vamos ao orixe desta formación, recordade, podemos estudar formación profesional e ser especialistas en ciberseguridade. A orixe, temos que ir ao ano 2020. Estábamos todos pendentes da pandemia que había paralizado a nosa vida e o Ministerio en abril publica os dous reales decretos polos que se fixan aspectos básicos do currículum destes cursos de especialización de ciberseguridade. Era urxente dar resposta a esta gran demanda de profesionais por parte do sector tecnolóxico. Por iso xa ese mesmo curso, 2021, desde a Consellería de Educación autorizamos a impartición dos dous primeiros cursos de especialización. Un en tecnoloxías da información, que se impartía no Rodolfo Uchoa de Ferrol, e outro en tecnoloxías da operación que se impartía no Politécnico de Santiago. Están aquí os profesores que impulsaron a implantación dos primeiros cursos de especialización en ciberseguridade. Era urxente dar resposta a esa necesidade de profesionais formados no ámbito da ciberseguridade. Era urxente e era importante. Víamos todos os días na prensa que saían noticias sobre ciberestafas, ciberataques e todas as que non salían na prensa. 8 de cada 10 empresas din que teñen dificultades para atopar talento neste sector. Segundo Infojobs, actualmente hai unhas 150.000 persoas traballando no sector de ciberseguridade e farían falta 83.000 persoas máis. E que solamente estarían dispoñibles neste ano 2024 unhas 24.000 persoas. Así que, se queredes ter traballo seguro, xa sabedes, podedesvos formar para traballar no campo de ciberseguridade. Hai un montón de perfiles moi variados no ámbito da ciberseguridade. Os máis demandados son os que vemos aí, segundo Infojobs. Vedes que hai perfiles moi diversos, desde analista, arquitecto de ciberseguridade, pero tamén hai necesidade de docentes, de directores, de comerciales, de oficiales de cumprimento de normativa. É dicir, non temos que pensar solamente
nun perfil, nun rol informático, que está continuamente programando para traballar no ámbito da ciberseguridade. Vedes que hai perfiles moi diferentes de directivos, comerciales, no ámbito da normativa. Vamos a explicar un pouquiño agora como se organizan as ensinanzas en formación profesional. Acabamos de implantar a Lei 3/2022 de ordenación e integración da formación profesional. Esta lei organiza as ensinanzas de formación profesional por unha parte en grados D, que é o que coñecemos como os ciclos formativos, e por outra parte grados E, que son os cursos de especialización. Aquí xa temos xente que está en primeiro e segundo da ESO, xa non vos falta tanto para decidir se vades a ir por formación profesional, se vades a estudar bacharelato. Polas dúas vías podedes chegar a estudar estes cursos de especialización, de alta especialización en ciberseguridade. Os ciclos formativos, temos ciclos formativos de nivel 1, que son os ciclos formativos de grau básico, que obteríades simultaneamente dúas titulacións. É a única ensinanza coa que se obteñen simultaneamente dúas titulacións. Por unha parte o título da ESO e por outra parte o título de técnico básico. Con calquera destes títulos, de título da ESO e título de técnico básico, podedes acceder directamente a un ciclo formativo de nivel 2 de grau medio e obter un título de técnico. E con un título de técnico podemos acceder directamente a un ciclo formativo de grau superior, nivel 3, e obter un título de técnico superior. Tamén podedes acceder a un ciclo formativo de grau superior a través do bacharelato. Agora mesmo hai o mesmo número de prazas para os estudantes que veñen dun ciclo formativo de grado medio como os estudantes que veñen de bacharelato. E por outra parte, decíamos que tiñamos tamén os grados E, os cursos de especialización, que tamén son de nivel 2 de grado medio e obteríades o título de especialista, ou de nivel 3 de grau superior e obteríamos un título de máster de FP. Os cursos de especialización de ciberseguridade son cursos de especialización de nivel 3 de grau superior. O título que obteríamos ao finalizar o curso de especialización de ciberseguridade sería un título de máster de formación profesional. Recordad entonces que desde o ámbito da formación profesional impartimos dous másters de FP relacionados coa ciberseguridade. Un en contornas das tecnoloxías da operación, vamos a chamar TO para abreviar, e outro en contornas das tecnoloxías da información, TI. Fixadevos que moitas veces pensamos, asociamos a ciberseguridade coa informática. Non, hai dúas áreas. O curso de especialización de ciberseguridade en tecnoloxías de operación está máis asociado á familia de electricidade electrónica e o de tecnoloxías da información asociado á familia de informática e comunicacións. Entón, podemos ir polas dúas ramas e acabar traballando todos no ámbito da ciberseguridade. Se nos fixamos na oferta para ver o importante que é a demanda que hai destes profesionais, se vemos a evolución da oferta das ensinanzas, como decíamos, os primeiros cursos de especialización impartíronse no curso 2020-2021. Únicamente se ofertaba un curso de especialización en Ferrol e outro en Santiago. Vemos a evolución, no curso 21-22 xa duplicamos a oferta e fixadevos a evolución exponencial no curso 24-25, donde actualmente se están impartindo 14 cursos de especialización, 5 de TO e 9 de TI. A mesma evolución no número de prazas, ofertando actualmente 340 prazas. Donde podemos cursar estes cursos de especialización? Que centros ofertan estas ensinanzas? O curso de especialización en tecnoloxías da operación, no curso 2021 decíamos que somente se ofertaba no Politécnico de Santiago, no Centro Integrado. Os centros integrados de formación profesional son os centros especializados de formación profesional, pero actualmente, fixadevos que xa se imparten en 5 centros distintos. Podemos estudiar este curso de especialización no Politécnico de Santiago, Politécnico de Lugo, Francisco da Viña, o CIFA Farixa ou no Ricardo Mella de Vigo. A mesma evolución ou superior
vémola nos centros onde se imparte actualmente o curso de especialización de ciberseguridade en tecnoloxías da información. No curso 2021 solamente se impartía en Ferrol e no curso 24-25 xa se está impartindo en 9 centros diferentes. Vemos aquí no mapa as localidades onde se imparten estes másters de FP, vemos que están repartidas en localidades polas 4 provincias da Comunidade Autónoma de Galicia. Desde a Consellería de Educación non solamente aumentamos o número de prazas ofertadas nestes cursos de especialización, tamén aumentamos as modalidades en que se pode cursar. As dúas especialidades se poden cursar tamén agora en modalidade a distancia, para conciliar a vida do estudantado que está interesado en cursalas. Moito do alumnado que se matricula nun curso de especialización, nun máster de FP, se sente que está traballando e a formación continua nestes momentos é fundamental. Queren mellorar a súa formación, polo que combinan o traballo coa formación destes cursos de especialidade. Os que son presenciais suelen impartirse tamén en horario de tarde para facilitar a asistencia desas persoas que poidan conciliar a súa vida familiar e laboral. Donde podedes consultar a oferta de FP? Non solamente dos cursos de especialización, toda a oferta de FP. Desde ciclos formativos de grau básico, grau superior, medio ou curso de especialización, no portal de FP, eduxunta.gal/FP. Vamos a explicar un pouquiño a diferencia que hai entre os cursos de especialización CiberTI e os de TO. Os de CiberTI, o alumnado que cursa esta formación, a finalidade de que obteña competencias para crear estrategias de seguridade nos sistemas de información. Como podemos acceder a un curso de especialización de TI? Temos acceso directo se contamos con algún destes títulos de técnico superior. Recordade que o título de técnico superior obtémolo despois de finalizar un ciclo formativo de grau superior, un ciclo formativo de nivel 3. Con estes títulos de técnico superior podemos acceder directamente aos cursos de especialización de ciberseguridade en TI. Fixadevos que os 3 primeiros están relacionados coa familia de Informática e Comunicacións e os 2 últimos coa familia de Electricidade Electrónica. Se quedan prazas vacantes, poderíamos acceder sin algunha destas titulacións. Podemos acceder con un grado universitario. Hai moito alumnado que ven de facer un grado universitario ou con outro título de técnico superior diferente a estos, sempre que poidamos demostrar que temos coñecementos suficientes para cursar con éxito esta formación. O que podemos aprender cando cursamos un curso de especialización de ciberseguridade, estes son os módulos profesionais. En formación profesionais non temos asignaturas. As nosas asignaturas son os módulos profesionais. Estes módulos profesionais sería o que cursades e daríamos as funcións para desenvolver a labor profesional en distintos perfis profesionais. Desde arquitecto de ciberseguridade hasta analista forense, podedes traballar no CSI da ciberseguridade, hacker informático. Isto é o que aprenderíamos con un curso de especialización en tecnoloxías da información. Estes cursos de especialización teñen unha duración de 720 horas, un curso académico. Suele empezarse a principios de novembro, finais de outubro e acabarse a finais de abril, principios de maio. Que título temos cando cursamos un máster de FP, un curso de especialización de grau superior? Obtemos un título de máster de formación profesional, en este caso de ciberseguridade das contornas nas tecnoloxías da información. Se accedemos no caso de acceder sin un título de técnico superior, entonces o que obteríamos sí que sería únicamente unha certificación académica con validez profesional. Curso de especialización en tecnoloxías da operación. O alumnado que cursa este curso de especialización, o objetivo é que obteña competencias para crear estrategias en organizacións industriais. Temos dispositivos diferentes de ordenadores que tamén teñen software conectado á rede, que tamén son, como vemos, potenciales de recibir ciberataques. Como podemos acceder
ao máster de ciberseguridade en tecnoloxías da operación, con estes títulos de técnico superior. Estes son os que dan acceso directo, todos relacionados coa familia de electricidade electrónica. Do mesmo xeito que no curso de especialización de TI, se quedan prazas vacantes, podemos acceder sin estas titulacións, é dicir, con un grado universitario ou con un título de técnico superior diferente a este ou con calquera outra titulación, sempre que podamos demostrar esos coñecementos previos para poder aproveitar con éxito esta formación. O que vamos a aprender no curso de especialización de ciberseguridade en contornos das tecnoloxías de operación, estudiaríamos estes módulos, recordade, os módulos profesionales son as nosas asignaturas de FP, e poderíamos traballar en perfiles tan diferentes desde consultor, experto, especialista, analista ou auditor de ciber-TO. O mesmo que o de tecnoloxías de información, duración 720 horas, e tamén o teríamos o título de máster de formación profesional. Desde a Consellería de Educación, ademais de ofertar esta formación especializada en ciberseguridade, realizamos outras actividades de divulgación e aprendizaxe. Todos os anos estamos organizando as xornadas de ciberseguridade de formación profesional de Galicia, con expertos do sector. Tamén organizamos os encontros galegos de ciberseguridade, onde participa o alumnado e o profesorado dos cursos de especialización, ou en retos por equipos en competicións a nivel nacional que organiza a Garda Civil, o Capture the Flag da Garda Civil. E xa por último, para finalizar, que levamos xa moito tempo aquí, comentar que no Centro Galego de Innovación de Formación Profesional Eduardo Barreiros de Ourense estáse a crear tamén un espazo de alta especialización dotado coas últimas tecnoloxías e o equipamento necesario para que o profesorado dos cursos de especialización poida ter a mellor formación especializada e tamén a xeración de proxectos de I+D+D que sexan de transferencia directa a empresas e outras organizacións. Comentar que o incremento da oferta destes cursos de especialización en ciberseguridade no curso 2024-25 debe ser tamén gracias ao acordo asignado entre a Consellería de Educación e Ciencia, Universidades de Formación Profesional e Antega no marco do Plan RETECH e do Plan de Recuperación, Transformación e Resiliencia de Formación Profesional. Bueno, xa finalizo, espero que vos quede polo menos unha idea de que, ademais de influencers, médicos, músicos, cantantes, podemos tamén ser especialistas de ciberseguridade, donde hai moitísima demanda dos profesionais neste sector. Moitísimas gracias. Boa reflexión esa de María José, co que rematou, pensade. Hai moitas posibilidades, máis alá do que vemos moitas veces nas redes, para dedicarnos no mundo da ciberseguridade. Imos continuar, vou insistir no do silencio, sei que levades tempo aquí.